O Bloque Nacionalista Galego está aquí para decir que Tesolar é un exemplo de dignidade, de reivindicación xustas para toda Galiza. Dende logo, para os compañeiros e compañeras que estamos aquí, deputados de Teresa Paz, e permita que o diga tamén, pois un mostra de orgullo ter unha compañeira que estivo aquí todos os días cos traballadores e traballadoras para mostrar que non queremos que se desmantele Galiza, que non queremos que se desmantele Ourense, que queremos postos de traballo para a xente moza, non queremos que outra vez volvan a emigrar. Polo tanto, non pasará un día sin que nós estemos en riba da Consellería de Industria para que terce neste conflicto. Sabemos que hai opcións, como acaba de decir Teresa Paz, de compra para esta fábrica. Polo tanto, é viable, é posible e queremos que a Consellería deixe de ser espectadora, que sexa actuante, que se fai falta o señor Feijóo se dedique el en exclusiva a salvar estes postos de traballo. Porque hoxe, e non é moito decir, Tesolar é unha bandeira de reivindicación polo mantemento dos postos de traballo para toda Galiza, excede xa o ámbito de Ourense. E ademais, o feito de que a empresa quera paralizar a estes traballadores e as persoas que os apoian a través dunha demanda judicial ten que facernos pensar como é posible que vivamos nun país onde a xente que roubou a mans cheas este paseándose por todos os sitios e que realmente non sexan neste momento obxecto de unha investigación judicial e en cambio os traballadores que defenden legítimamente o seu posto de traballo para eles e para o futuro da cidade e do país estén sendo perseguidos judicialmente. O BNG, como xa dixo Teresa Paz, non o van a parar judicialmente nin ninguna forma cando defende unha causa xusta como é o exemplo de Tesolar. Por lo tanto, para nós, para Dani Rodas, para Cosme Pombo, para a compañeira Monse Prado, que despois se incorporará, e hoxe, dende logo, que unha honra estar cos traballadores e traballadoras de Tesolar e tamén coa compañeira Teresa Paz.